mamá, que faz lendo a región? Nada, que ve muy interesante últimamente. Mira, Jácome se reconocen los audios, son cuestiones profesionales. Reconocerse ao mesmo é o primeiro paso para unha saúde mental boa. É importante iso, sí. Y eso lo que es así. Ahora que falamos de actualidade, que pasa? Non volvería de? Por que non me chamastes para a nova tempada? Non contades conmigo xa? A ver, estamos considerando o teu perfil para unha futura reorganización do que é as seccións do programa e, bueno, que xa te chamaremos, vai. Algo raro pasa. Ah, vale. Así que vou quedar só. A ver, sí, imos tardar en volver e tens que quedar só, Diego, uns meses, será, nada máis. Pero hai moitas cousas que contar. Mira, toda a movida do xuizo do alcalde polos audios. A policía local que está enfadada co alcalde, co triste que é iso, porque as historias humanas están moi de moda hoxe en día. Es algo curioso porque es algo que non entiendo, non? Un home que chegou ao cumio e perde os seus amigos, a soidade dos heróis, coches que andan sós. A actualidade en Ourense está máis efervescente que nunca. Eu, a verdade é que contaba un pouco con vos porque quería... Pues, Diego, aclárate, que queres? A ver, quería darlle unha voltiña a Noticias Dispersas, non falar tanto de aquel que non debe ser nomeado. A ver, sí, falar del, pero non constantemente. Hombre, eso no es creíble estadísticamente. Non sei facer un programa punky, underground. Tú non eres xa punky, underground. Bueno, un poquinho punky, sí, con garabata. Pero, non sei, quería, que sei eu, unha revista cultural. Unha revista cultural. Saúdos, comezamos hoxe a nova tempada de Noticias Dispersas e facémolo cunha noticia positiva e outra negativa. Hoxe o Caceceres entrega os seus primeiros premios. Os premios Millo e Carozo. O premio Millo irá para alguén positivo para a cidade e a provincia de Ourense e o premio Carozo irá para alguén negativo da cidade ou a provincia de Ourense. O premio Millo, o positivo, recae este ano nesta primeira edición en Xulio Fernández Senra, que foi director do colectivo Castrofloxo, creador das xornadas de folclore de Ourense, creador da revista Raigame, creador da romería etnográfica Raigame e de moitas outras cousas que aportan cultura na cidade e na provincia de Ourense. O premio negativo é para quen será? Tendo en conta que o xurado que entrega estes premios está composto por xornalistas e comunicadores da cidade, pode ser unha persoa que lle falta habitualmente o respeto aos xornalistas e comunicadores desta cidade. Será tal vez o alcalde de Ourense? Por suposto. Estamos agardando a chegada do alcalde de Ourense, aínda que non imos falar con el, porque realmente non nos interesa demasiado que poida contar, pero non sabemos se vai vir ou non. Intentamos infructuosamente por diferentes vías que se achegara a recoller este premio, que a fin de contas é un premio, pero acalada por resposta. Lamentamos moitísimo que non se poda producir esa entrega. Comezamos. Acordan outorgar o premio Millo a don Xulio Fernández Senra polo seu labor a prol da cultura tradicional galega e da cultura en xeral. Este xurado acorda entregar este premio Millo, como escribiu Pondal, por ser el un desos exemplos de ourensáns bos e xenerosos. Agradecer ao xurado que me concedese a mí este premio, pero acto seguido teño que puntualizar. Prometo ser breve. Os que me coñecen que se saben que poden ser as sociedades diferentes. Recibo este premio moi honrado, pero non como Xulio Fernández Senra, persoa con un DNI, senón como cabeza dun colectivo moi forte, moi importante, que durante moitos anos traballou con gran entusiasmo, con gran dedicación e con gran placer. E agora recordábamos que todo o que fixemos non foi un traballo, sino que foi unha diversión. Vexo xente que comenzamos juntos no ano 78, José Manuel, Mario, Monofre. Somos todos, non son eu, somos todos. E o premio que está aquí é vos, é de nós, é do proxecto. Fui moi feliz na miña vida. Miña familia permitiume facer todo aquilo que quixen. Pídolle perdón a miña filla e a miña muller por moitísimas ausencias, En fin, perdón que me enrollo tanto. En fin. Gracias. Por outro lado, o xurado acordou conceder o premio Carozo ao alcalde de Ourense, don Gonzalo Pérez Jácome.
Residor dende 2019 encabezando a candidatura de Democracia Ourensana, da que é fundador, ten protagonizado nestes 5 anos varios enfrontamentos cos medios de comunicación e xornalistas a título particular, así como con funcionarios municipais. Houve menosprezos cara a profesionais da comunicación, en ocasións con alusións personais, tanto en redes sociais como en actos públicos e conferencias de prensa, actuando sempre na súa condición de alcalde, mesmo no salón de plenos. Entidades como o Colexio Profesional de Xornalistas de Galicia teñen manifestado o seu rexeitamento pola súa conducta que vulnera a liberdade de prensa. Dun xeito semellante, varios funcionarios municipais teñen padecido os frecuentes ataques dialécticos de don Gonzalo Pérez Jácome nos últimos tempos. O seu enfrontamento contra o Corpo de Traballadores Públicos foi contestado por distintos sindicatos e en algún caso denunciado en vía judicial. De tal xeito, o magistrado do Social condenouno este mesmo ano por acoso laboral o interventor nunha sentenza sen precedentes na cidade que aínda non é firme. O xurado estima que a exemplaridade no comportamento ten unha importancia significativa no caso dos cargos públicos, xa que as autoridades posúen unha responsabilidade especial ao representar a unha institución e con elo a toda a colectividade, con independencia da ideoloxía ou afinidades de cada cidadano. Con propósito de que este recoñecemento sexa constructivo e axude a corregir un xeito de actuar que na opinión do xurado é reprobable porque causa malestar en diferentes colectivos, acordamos conceder pois este primeiro premio Carozo ao alcalde da nosa cidade de Ourense, don Gonzalo Pérez Jácome. Estamos grabando. Perdón que estuve acabando un cacho de chourizo porque estuve aquí cos medios de comunicación comendo, como non pode ser de outra maneira, e ben mantidos. Aquí temos parte do xurado que entregou os premios Millo e Carozo este ano. Foi difícil entregar o premio Carozo? Monse, por exemplo. Pois mira, como foi tan unánime así, de repente, a primeira proposición que fixemos, houbo 3 proposicións, 3 nomes en riba da mesa, pero finalmente foi tan unánime que quedamos tan relaxados por non ter que reunirnos novamente, pero tamén aconteceu co Millo, Sí. Nunha primeira reunión o deixamos prácticamente todo liquidado, aínda que houbo que facer unha reflexión en segunda instancia, pero ben, non houbo problema. Paco Sarria é o voceiro do xurado. Voume cambiar agora que Mariano fuxe despavorido. Para cando unha nova entrevista hostil co alcalde de Ourense? Cando se deixe, cando el queira, eu encantado da vida. Non te junta? No, últimamente está bastante pouco receptivo cos medios de comunicación, non fai declaracións, non fai convocatorias de prensa, pero bueno, supoño que descubrirá que eso tampouco funciona, en algún momento terá que pronunciarse. Non vos chega Twitter como fonte de información do alcalde de Ourense? Javier Fraiz, outro membro do xurado. Falando diso, haberá que ver as reaccións que nos esperan ao salir de aquí. Claro, estamos falando alegremente, igual o alcalde non está aquí, pero está nas redes, hai que velo. Falando en serio, no teu canal, que é o que se adoita facer, digo que é unha pena que se desaproveite a oportunidade de vir aquí e dar os seus contraargumentos. Nós demos os nosos, foi a decisión que tomou o xurado, porque consideramos que era merecedor do premio Carozo, e seguramente que el ten outros, e poderíamos facer aquí unha discusión, un debate ameno que... Un debate co alcalde de Ourense. Crees que o alcalde de Ourense pode debater? Claro, por suposto, hai que discrepar especialmente coa xente que de entrada non che vai dar a razón. En este caso non nos ia dar a razón, seguramente, aínda que eu quedeme co final da justificación do xurado, esa invitación que se fai para que unha certa reflexión, non? Pararnos un pouco a pensar e ver se os modos de actuar con determinados colectivos son os correctos. Nós pensamos que non. Vamos falar de cousas positivas tamén. O premio Millo a Xulio Fernández Senra. Xa me dixo Monse que non houbo moito debate. Creo que é o primeiro premio que recibe Xulio Fernández Senra. Aquí peco un pouco de cercanía e amiguismo. Eu fun membro de Castro Floxo hai 1000 anos. Son da segunda xeración da miña familia en Castro Floxo. Que supón Xulio Fernández Senra para a cultura en Ourense? Paco. Aparte de ser un bo xeneroso, bonomía por excelencia, representa en distintos ámbitos da cultura, digamos, un tesoureiro de bellas tradicións, de bellos costumes que non se perden, pois grazas a xente como él. Fixo algo moi gratificante que foi trasladar o premio a toda canta xente nestes anos dende que el está dedicado ao mundo da cultura, toda canta xente ten colaborado con él, non? Unha familia de varias xeracións. Bueno, Monse, ti tes máis relación con Xulio porque eres a presentadora da Xornada de Folclore desde hai unha das presentadoras. Non hai aquí un pouco de enchufismo? O sea, te pagan e le das un premio?
Non, nin moito menos, fíxate, mira, eu teño, o mismo que Paco, teño moita admiración. Eu, xa sabes, Diego, que diferencio moito a parte profesional da parte merecedora da vida. E creo que Xulio, primeiramente, é unha boa persoa. E esa xenerosidade que el ten como persoa, soubo trasladala á cultura, como decía Paco. E ao final é un titular da cultura na nosa provincia. Xulio Fernández Senra é un titular, sempre. Por todo o que el ten feito, por a súa bagaxe, que eu efectivamente estou aí nas xornadas de folclore dende hai 25 anos, efectivamente. Que decidiu el que estivese naquel momento? Non foi el, foi outra persoa que non a vou denominar, pero non foi el precisamente naquel momento que se produciu esa chamada del presidente. Non imos entrar en isto, hai que falar de cousas bonitas. Pero non é esa cuestión, pero sí é unha persoa que é un titular. Xulio Fernández Senra na cultura é un titular. Pois bueno, queríamos acabar cunha persoa positiva co Premio Millo, gran merecedor, porque o Premio Carozo xa o vemos en Twitter e a veces hasta sobra. Devolvemos a conexión ao estudo ou non, porque non sei, porque estamos con nova temporada, empezamos agora, temos unha sintonía nova, temos unha cabeceira nova, todo medios a lo loco. Bueno, a esponja está un pouco asquerosa, pero que como non nos axudades, non colaborades con Noticias Dispersas, pois somos pobres. Conectamos conmigo mesmo en algún momento do espacio do tempo ou vai a vostede saber onde. Pois, compañeiro, estou moi preto de ti, moi preto no espazo, non no tempo, porque os premios Ceres foron hai case 24 horas, pero hoxe non estamos no Ceres, sino na Galería de Arte do Dada, a escasos metros do Ceres, na Rúa Liberdade, porque hoxe inaugúrase unha exposición nesta galería, exposición de Alfonso Rodríguez, que se chama Expo Planetarium, e que estará disponible para os vosos ollos, e os vosos cartos, se queredes tamén, ata o día 16 de novembro. Me estou aquí cos propietarios, con Xosé Vilamoure, Marita Carmona, da Galería do Dada. Xa sabedes que o dodo é un animal que se extinguiu. A primeira pregunta, que estaba Marita un pouco nerviosa porque lle iba a preguntar, a primeira pregunta é: a quen se lle ocorre montar unha galería de arte nestes tempos e nesta cidade? Pois a nós. Tamén estábamos así coa as redes, a seguridade, que tamén a mí gustame moito e a Xosé tamén, de que íbamos a facer clases. Entón, eso tamén é un soporte, sabes, regular, porque a venta da obra é a que é, hai que impulsala, pero se sempre foron malos tempos para a lírica, pois siguen sendo piores, non? A galería leva un ano e medio aproximadamente aberta. Como valoras este ano e medio? Pois fantástico, sobre todo a relación cos artistas, co público, bueno, e co espazo, que é un espazo onde nós queremos estar, bueno, e compartir, sobre todo con xente. Nos estamos aprendendo moito de moitas cousas, da relación cos artistas, co seu ego, e coa súa sabiduría, e co noso ego. Porque tamén sodes artistas aquí. Claro, no, e aprendendo moito, e sobre todo vendo obras que nos encanta, por exemplo, a de Alfonso, que bueno, que nos habíamos visto en carpetas no seu estudo, pero de repente, claro, velo todo así exposto, é fantástico, acojona casi, pero positivamente. E é unha maravilla coñecer xente e, sobre todo, por exemplo, recoñecer xente como Alfonso, que igual que Miguel Mosquera, que inaugurou aquí a galería, que xa ten unha trayectoria como artista, pero que está un pouco agochado porque ele decidiu afastarse. Alfonso tamén estaba como un pouco agochado, porque ele tamén quere estar un pouco agochado, pero bueno, sacou a superficie e que a xente poda ver, e ese tamén é un dos motivos desta galería, mostrar a artistas que están un pouco a beira dos espazos comerciais e cousas. Nas marxes, que se di. A contracultura, como nos gusta esta palabra. Que lle pedides ao futuro para a galería? Pois que siga como está, e un poquinho mellor cada vez, pero a verdade é que o trato da xente e a xenerosidade está sendo, o sea, tampouco un fais expectativas, non, pero son millores das que ao menos eu tiña, a verdade. Porque tanto José como Marita son moi boa xente, así que recibides o que dades. Imos seguir falando aquí con xente, a ver se é posible, e se non, pois vémonos despois noutro sitio, porque queremos empezar esta tempada de Noticias Dispersas facendo algo distinto, falando de cultura de verdade, de cultura con mayúsculas, porque en Ourense hai cultura. Esta fin de semana hai unha axenda importantísima de cultura, hai que elixir o acto o que ir, porque hai moita xente, hai moitas persoas que loitan porque a cultura desta cidade sobreviva. Xa sabemos que polo que sexa o Concello de Ourense pois non está moi interesado en nada que non sexan orquestras e festas. Promovida por el Ayuntamiento. Que está
estamos totalmente a favor de iso, gustanos moito a festa, pero hai moitas cousas máis alá, queremos falar delas nesta nova tempada de Noticias Dispersas, queremos ampliar horizontes e falar de contracultura, que me acaba de encantar esta palabra que trouxo a miña memoria, de novo, a nosa convidada Marita Carmona. Pois seguimos, non sei que faremos, algo faremos. Pois estamos aquí con Alfonso Rodríguez e Adriana Pérez. Alfonso é o artista que vai inaugurar esta exposición. Adriana é diseñadora gráfica, tamén artista, e vai colaborar nesta inauguración cunha sorpresa que algo veremos despois. Hai un músico que está aí agochado, pero xa se sabe que os músicos son xente tímida e non quere contestar a Noticias Dispersas. Alfonso Rodríguez, 20 anos de traballo, que viaxe, non? Sí, pois moitos anos facendo cousiñas de todo tipo e tal, para poder botar para fora as teimas todas, as historias que un ten na cabeza e demais. Que pode esperar a xente que veña a ver esta exposición? Como resumirías, sei que é moi difícil resumir 20 anos así en poucas palabras, pero como resumirías a túa actividade artística? Non sei, eu veño xa desde fai moitísimos anos da cultura máis, digamos, as marxes, como decíades antes, underground e tal, punk, e de alguna maneira, pois, fun enfiando por aí, foi o que me chamou a atención de facer, para expresarme, para comunicar que é o que quero facer, non? Reírme tamén un pouco de mí mesmo, dos demais, e, non sei, facer cousas, non sei, hai que estar activo un pouco. Hai que estar moi activos. Adriana Pérez tamén está moi activa, de feito, acaba de reformular a web dos nosos amigos de Radio Liberdade, que ten unha fantástica carteleira de actos culturais que non vos podedes perder. Esta é unha cuña gratuita, non cobramos por isto, facémolo por simpatía, non ten que ver con que Alfonso Cid este ao outro lado da cámara e me amenazase de morte se non falaba do asunto. Adriana, ti vas colaborar nesta inauguración. Podes contarnos un pouquiño o que imos ver? A ver, o músico que está ali escondido e aquí o señor Alfonso levan xa uns cantos anos facendo un proxecto que se chama Wars Noise. Ele é poeta, entón el vai a recitar, o músico fará improvisación con guitarra e agora incorporou un sintetizador. Eu sempre adoitaba facer vídeos, pero desta pois conseguiren aí uns cacharros antigos e vamos a facer un vídeo en directo, en plan improvisado, ao que saia, Non sei estar, non sei ser, non sei parecer, non sou eu, non parezo eu, non estou eu, non sou o que ves, non sou o que son, non sou o que estou. Aquí non cobramos entrada, así que se queredes colaborar a axudar a facer vídeo tamén, quen queira pode participar. E a colaboración é moi importante neste mundo da cultura subterránea, que é Ourense en xeral, porque toda a cultura en Ourense é subterránea, pero que mola unha cousa subterránea, eso non está pago. Subterráneo quere dicir que non cobramos, ou apenas cobramos, non? Que me vas contar na descripción deste vídeo? Aparte de a maneira de colaborar con Noticias Dispersas, ponemos tamén enlaces de outras cousas, porque hai moito que colaborar. Non sabemos que vos, que traballades na función pública, tedes cartos para axudarnos, non sei, 3 euriños cada un. A ver, como decía Lola Flores, Si cada ourensano nos dera un euro, bueno, euro e medio, porque senón os intermediarios quedan cunha parte, non? Sería increíble. Pois moitas grazas e que sexa un éxito. Seguiremos informando, non sei onde, nin cando, nin por qué, pero en algunha parte estaremos. Compañeiro, hoxe estou, non o vas poder creer, en Allariz, que te parece? Había tanta actividade cultural este fin de semana en Ourense, non sabíamos que elixir, así que viñemos a Allariz porque a Fundación Vicente Risco leva todo o día celebrando o 140 aniversario do nacemento de Vicente Risco. E o broche de ouro para esta data tan sinalada terá, bueno, de plata. De ouro, non sei eu. Xa vedes cale o broche que temos aquí. Está o sector crítico aquí. De ouro. Bueno, o broche que o de latón que tamén está moi ben. Dará un concerto moi especial con Radio Océano. Xa sabedes que Noticias Dispersas gustanos apoiar os xóvenes emerxentes. Radio Océano con Xurxo Souto e unha corista de excepción, Antón Losada, que interpretará ou perpetrará, non sabemos, unha canción, creo, ou máis perpetrará. Perpetrará. Se había unha dúbida, xa está claro eu.
perpetrará. Aí está. E Cristina Asenjo que... E Cristina Asenjo Interpretará. ela interpretará porque era unha música, aparte unha música ourensana, e había demasiado pene aquí. Entón, pois nada, por aquilo da falsa paridade. Neste programa especial de Noticias Dispersas, nesta volta a nova tempada, hai demasiado pene. Non sei eu se isto está moi ben. Bueno, a ver, imos falar. Falta Pérez Reverte aquí. Falta Pérez Reverte, sí. Para completar esta... Eu teño que dicir que sinto moito, pero metiches a pata moito. Todo o rato. No, é que dixeches... Todo o tempo, perdón. No, en xeral moi ben, pero dixeches que Cristina era de Ourense, e Cristina é de Alongos. A tradición musical coa que se alfire e todo o poder sonoro procede directamente de Alongos. Quería matizar simplemente iso. Provincia de Ourense, podemos dicir. A súa alma... No, porque Alongos é o famoso circo de Alongos, o famoso circo Feijó, que recorreu o mundo, que deu pé a obras tan interesantes como... Sigue recorrendo. Bueno, ese outro. Falo de Feijó, o bo. Ilustrísima famosa ilustrísima de Carlos Casares. Aí empezou a aventura dos irmáns Bo, que triunfaron en Venezuela, logo con Sabor Hit. Aí empezou tamén as míticas discotecas de Ourense. Como se chama a discoteca do teu pai? Pero viñamos a falar do Ourense. Bueno, claro, pero este que me está aí encerrando. Vamos. Oye, menos mal que dixo metiche a pata e non metiche o pene, que entonces que teñamos un problema aquí importante. Imos cambiar un pouco de tema porque isto pode acabar un pouco regular. A mí dame igual porque non son unha persoa descoñecida, pero ao mellor te censuran e te cancelan en la SER. Bueno, malo será, joder, malo será. Bueno, Xosé Manuel Pereiro, líder de Radio Océano, ti tes unha parte musical e unha parte xornalística. Por que non dedicas tamén a filosofía para pechar as profesións que non teñen ningún tipo de futuro? Bueno, é que eu xa tampouco teño moito futuro. Entonces, a filosofía intenteino, pero ese aspecto deixo ya outro monfortino que é Antón Patiño e que ese teno absolutamente completado. O sea, cheo de todo. Entonces eu... Dices que punky é? Que non teño moito futuro. No future. Aí estamos. Bueno, eu dedico como fácil. O fácil que é cantar, xornalismo, cousas de pouco traballo. Como decía un periodista do New York Times, que ser periodista sacou uno de ser jonqui de esquina, bueno, isto de ser periodista, o mellor non fai que cambies de coche moitas veces, pero é mellor que traballar. Temos que citar o New York Times. Sí. Non podemos citar a un periodista do Progreso. O Capuchinski. No, hai que citar al puto New York Times. Bueno, un ten as súas lecturas. Entonces, bueno, dediqueime isto porque era moito que traballar. Entonces, o de la canción, as malas compañías. Chavales e chavales aquí detrás, as malas compañías, tede cuidado que as malas compañías... É un bon momento para sacar o viño e empezar. Solo te digo eso. Que lles pasa? ¡Vemos orellas! Aí está. Porque empeza cantando e acaba dedicándose ao xornalismo ou ao revés. Ou simultaneamente. Tedes unha canción que fala sobre o narcisismo. Nos no noso programa falamos moito de política. Neste programa queríamos non falar demasiado, verdad? Queríamos falar de cultura underground. Levamos 2 días percorrendo Ourense porque hai actividade cultural máis alá da que organiza o Concello de Ourense ou da que non organiza o Concello de Ourense. Pero cando escoitamos a vosa canción sobre o narcisismo... Vamos a xogar o 1, 2, 3. Por o meu aplauso máis sentido, faládeme de políticos narcisistas que non sexan o alcalde de Ourense porque eso é demasiado sinxelo. Hai que poñer un pouco de dificultade. Cal é o político máis narcisista neste mundo de narcisismo sin sentido? Bueno, eu creo que todos os políticos, todos os xornalistas e todos os cantantes son bastante narcisistas. Non tanto como os guitarras, pero os políticos son todos, penso que son narcisistas. No, pero di un. Non te escapes. Narcisista. Pero que é dilo tempore, Portomeñi. Ese tupé. Xuro ser fiel ao meu mandato como conselleiro de Cultura, observar e facer cumplir a Constitución e o Estatuto de Autonomía e exercitar as miñas funcións en interés supremo e exclusivo de Galicia en España. Con extraordinaria xestión ao longo do Xacobeo 1993, que puxo novamente o Camiño de Santiago no ámbito das peregrinacións do mundo.
Era para ir quitando ambiente, ahora... Ya no sabe que Ahí está, sabe. Aí está, queridos amigos, estamos dando unha clase de cultura, porque bueno, desde Iribarne, a época de Iribarne... Está motivado. Non en tupé, pero tamén tal Puigdemont. Ten tamén aí un momento aí... Esa pelena, aí estamos. Bueno, un político que se gusta a sí mismo, pero con razón, porque está moi tal de Rufián, ¿no? Rufián é un tipo moi... ¿no? Bueno, pues a fotocopiadora cago non pouco. Bueno, pero todo mundo ten un pelliquito un pouco de glamour. Todo o mundo ten malos días. E despois alguén que debe estar moi contento de coñecerse a sí mismo porque nunca pensou que a tal chegaría é Miguel Tellado. Quiere ruido, quiere bronca, quiere crispación. Mira, de encantado conocerse a sí mismo e chegar a donde nunca pensou o campeón Alfonso Rueda. Pero si son eu. Isto é que se chama duelo de titanes. Pero sin dúbida ninguna. O sea, de chegar a donde nunca pensou Alfonso Rueda. Recordman mundial. Cristina, algo que engadir? Non vale, Jácome. Non, pero temos a outro. muller. Chegou dende Ourense ao Parlamento, unha persoa que se cree listísima, non sabe nada de patrimonio, non nos coñece e nos está representando. Que te perdes. Armando Ojea. Tenemos vida, ¿no? Un poquito. Eu creo que xa despois de isto, creo que temos que cortar a entrevista porque van a empezar o concerto ahora, ainda que, bueno, se van con retraso non pasa nada porque son post-punks, verdad? Según a crítica. Post, sobre todo punks. Somos post-punks. Bueno, pero temos permiso dos nosos pais hasta as 11:30, o sea que hai que ir empezando, José Manuel. Pues nada, empezamos a ver qué pasa aquí. Pero non imos falar nada de Vicente Risco. Bueno, non pasa nada. Pues sí. Vide, que esa era a miña primeira pregunta, pero con tanto material. A ver, pues, contame algo de Vicente Risco, Xurxo Souto. Demóstranos a túa sabiduría. No, acaba de chegarme un dato fundamental aquí Antón Losada que acaba de decirme que se morreu, así que xa non podo, non temos nada que decir. Pues nada, hoxe cumpliría 140 anos, pero claro, morreu. Por suposto. Pues nada, seguiremos informando, mañá creo que non vou estar en ninguna parte. Estamos conmovente, polo menos. No. Veña, veñamos. Veña, sí. Sintes como lamento que o tempo pode chegar. Acabou. Estamos perdendo cartas. Ahí está. Bueno, pues nada, esto non hai problema con YouTube, nas GAE non podemos poñerlo, ¿sí? Pues nada, compañeiro, a ver onde estás. Hasta logo. Pois rematamos esta primeira edición de Noticias Dispersas cunha presentación dunha actividade que terá lugar a última fin de semana de outubro. Quero recordar que sí, trátase dos estudos abertos de Ourense, unha iniciativa que abrirá os estudos de varios artistas plásticos para que a poboación en xeral coñeza como traballan. Estou aquí moi ben rodeado cunha chea de artistas para que me conten que lles parece esta iniciativa. Que te parece, Leandro, esta iniciativa? Bueno, a mí me parece muy bien porque la gente realmente desconoce esta cosa distinta del artista. Conocerá a lo mejor si va a una galería la pintura, pero no conoce la forma a lo mejor como es un estudio, y creo que es una cosa pues muy interesante porque quizás así puedan valorar más lo que es una obra de cualquiera de nosotros. David Gesto, que ven en representación do Andén Primeiro, e tamén como artista, teño que recoñecer que é un pouco amigo, entón acabo de secuestralo talmente, porque di que él non sabe falar. Como que non sabes falar, David? Sabes falar perfectamente. Ti fuches profesor nunha escola de educación artística, de plástica, non sei como se chama agora, xa son maior, non sei como... É un instituto de enseñanzas medias, pero bueno, na parte de educación plástica, dibuixo técnico e esas cosas, sí. Agora estás xubilado, sempre fixeches obra artística, e agora que tes máis tempo libre, fas máis ou fas menos? Fago máis, sí. Un pouquiño máis porque, bueno, temos máis tempo, xa nos centramos un pouco máis no tema do arte, pero, bueno, non o mellor todo que debera dedicarlle, non? Pero, bueno, no noso caso, Andén é un local que temos unha trayectoria entroideira, xuntámonos ali 5 artistas, un pouco o que opinaba Leandro, non? Así, un pouco, pois se vai a dar un pouco de visibilidade a esta xente que non temos un estudio oficial real no que traballamos fixos, e ao mellor, pois tamén non nos prodigamos moito no tema das
exposicións, algúns sí, outros non. Xa digo, somos 5 persoas e cada un ten un pouco a súa historia. Xa sabedes que este programa de Noticias Dispersas é punky, aínda que esta actividade está un pouco subvencionada pola Secretaría Xeral de Cultura, non é moi underground, bueno, sí que é underground porque o arte é underground, non? Sí, a que te refieres con underground? Falábamos nunha entrevista pasada, underground é que cobramos pouco. É unha maneira de definilo. Sí, esa é a definición, pues sí, lamentablemente sí. Pero bueno, creo que gracias a este tipo de actividades ou así, pues como que se democratiza moito, ¿no? Gracias ás galerías e ás actividades estas, pues que todo o mundo poida ver, todo o mundo poida... Vai haber obras, supoño que de todos os precios e así, entonces supoño que todo o mundo podrá acercarse de outra forma a algo que igual lle parece que está máis lonxe ou que é máis inaccesible, pero que está aí, que ao final xente da calle e que non é nada, non é tan underground ao final. Tamén sodes persoas, non? Sí, e comemos tamén. Mirade que vicio, pretenden comer, onde iremos parar? Comemos ben ou comemos regular? Bueno, vaise facendo o que se pode. Agora estaban as administracións que, colaboran un poquinho con este proxecto. Botamos en falta máis colaboración das administracións, é necesario, non é necesario, porque isto é un debate moi interesante, non? Esta actividade está patrocinada, semi-patrocinada pola Secretaría Xeral de Cultura. Entón, se fósemos moi underground, nos parecería fatal porque eso atenta contra a arte. Sei que esta é a pregunta máis marrón, te tocou a ti. A administración debe colaborar máis coa arte? Eu penso que sí, que debe impulsar, é dicir, como que estas actividades deben de xurdir da base, pero ao final sen apoio económico tampouco se pode facer moita cousa. Xa ben sexa de forma pública ou de forma privada, un pouco de apoio sí que se necesita, porque eso hai que comer, hai que pagar facturas. Por amor á arte é moi bonito, pero bueno, tamén unha maneira de dignificar os artistas é pois valorando non só eso por amor á arte. Valorando o traballo e o esforzo. Crees que se valora, a poboación xeral valora suficientemente o traballo dos e das artistas? No, yo creo que estamos un poco desprestigiados. Es como la imagen del artista que estamos todo el día borrachos o fumados o no sé qué. Yo creo que todavía están en esa época de esa historia y tal. Y como dice ella, comemos y bebemos y nos gusta salir con nuestros amigos, pero tenemos inquietudes y esas inquietudes intentamos que se conozcan. Yo que soy profesora, que todavía no como David, que no tengo el placer todavía de estar jubilada, que sigo siendo profesora, el mayor placer que puedo tener, porque yo me voy a clases a pasármelo bien, es que a mis alumnos les guste esto, y es lo que estoy intentando. Mi labor es desde ahí, que les guste esto, que lo respeten al menos, que no tienen por qué decir, es que a mí me gusta pintar, no, pero que sientan atraídos por el arte de todo tipo, escultura, pintura, dibujo, cine, teatro, me da igual, porque está un poco como apartado. Yo quiero dejar ese legado en mis alumnos, la inquietud. Bueno, agora vamos a vivir un momento M30, tan habitual na cidade de Ourense. Seguro que este coche ten permiso para estar aquí, porque agora xa non se pode pasar así de calquera maneira, creo, pensar. Vouche facer a mesma pregunta que antes, porque cando fixen a pregunta ti respondiches. Sí, así que me parece que tes ganas de dicir. Ti te dedicas a arte exclusivamente? Estou empezando, pero sí, digamos a miña meta sería poder dedicarme a isto profesionalmente. A verdade é que eso, é un dos artistas que vamos a estar nesta primeira edición. Son a máis junior, como por así decilo. Para min tamén é un placer poder porlle cara a moita xente de Ourense e, sin embargo, eu non coñecía ou non sabía que estaban, ou sí que algún compañeiro sí que o podía coñecer de redes ou tal, pero a verdade é que ao mesmo tempo como que abruma un pouco, porque ao final é como que te sintes un pouco pequeno, que sinto que se fagan estas cousas, ao final é un pouco visibilizar tanto para min mesma que estou nesto, para min é útil, entón considero que tamén para a xente da pé que se abran os estudos e que poidan coñecer un pouco máis é importante, porque é unha forma de facelo visible. Opino como a compañeira que é certo que a veces se nos toma un pouco como que decir, bueno, de que traballas? Son artista. Xa, pero de que traballas, non? É un pouco a pregunta, non? E sí que costa, vexo en entorno familiar, en amigos e todo, entón, pois non sei, ao ver
que hai máis xente que se adicou toda a vida a eso, que xa ten unha carreira tal, é como que impulsa moito, tamén dá moitas ganas de seguir intentando. Pois esta é unha pequena mostra moi representativa, foi todo casual, as artistas que están nesta presentación, bueno, algunha escapou por aí, que son amigas e tamén aproveitaron da amizade para meterlle o marrón e o compromiso aquí a estes artistas, pero é moi interesante, diferentes idades, diferentes vivencias, e seguro que a finais de outubro na cidade de Ourense e seus arredores poderemos coñecer a un amplo abano do rico mundo das artes plásticas en Ourense. A ver se podemos falar con alguén máis. Hai moita xente. Claro que sí, Leandro, añade. De los jóvenes, mira, nosotros cuando empezamos, nosotros me refiero a los de mi edad, lo pasamos mal, porque claro, éramos muy desconocidos y además lo que decía ahí mi compañera, si éramos fumados, si habíamos bebido y todo esto. Pero bueno, llega un momento que te vas haciendo un espacio y yo creo que habiendo esto que se está abriendo ahora, los espacios expositivos y los estudios, creo que puede dar una fuerza a la juventud, que creo que es lo que tienen que estar empezando ya para quitarnos a nosotros ya de en medio cuando desaparezcamos. Entonces creo que es una gran cosa para que ellos tengan, no sé, más facilidades que no hemos tenido los de mi edad. Pois bonitas palabras, bonitos desexos, non sei se son demasiado irrealizables, pero agardamos que sí, agardamos que as novas xeracións de artistas teñan un futuro. Marchamos que ven un coche e aínda me van a atropellar. E tampouco cobramos tanto, que en Noticias Dispersas tamén somos pobres. Non sei se está quedando claro ao longo de todo este programa. Estamos con Miguel Bosquera, da empresa Fina Rei, do obradoiro de repostería artesana Fina Rei, que colabora económicamente con este evento. Como unha empresa que non é unha grande multinacional, aínda que creo que vos vai un pouco ben, se mete en este marrón de apoiar unha iniciativa sobre artes plásticas? Bueno, realmente no noso ADN está sempre o de colaborar cos creadores, non? Porque sempre pensamos que a mellor maneira de transmitir cousas que queremos decir que as nosas elaboracións é apoiarse nos propios creadores, porque eles sí que realmente teñen a capacidade para transmitir da mellor maneira, da maneira máis bonita, non? O que queremos decir. Entón, ao longo de moitos anos colaboramos con eles e apoiámonos neles a hora de transmitir estas cousas. Temos colaborado con Alfredo Conde, Yolanda Castaño, escritores, con pintores como Xavier Varela, con escultores como Acisclo Manzano, e seguimos profundizando nese mundo de interactuar co mundo do arte, non? Entón, parecíanos que era unha maneira realmente bonita de apoiar esta iniciativa e ver que sale aí, non? Seguimos na nosa teima de apoiar este tipo de actividades. Pois a verdade é que isto é unha moi boa noticia que hai que celebrar. Isto é unha cuña gratuita de Fina Rei, porque aínda non patrocinan Noticias Dispersas, pero bueno, xa vos mandarei un dossier de patrocinio, non vos preocupedes. Moitas grazas por apoiar o arte e a cultura que é tan necesario. Algo máis que dicir? Aproveita que estamos aquí. A ver, o que dis tú non é necesaria, é dicir, é fundamental para nutrir o espírito. Nos encargamos da outra parte, pero o arte é necesario para tocarnos dunha maneira especial por dentro. Pois seguimos falando con xente, ou non sei, isto xa sabedes que é un pouco disperso. Pois estamos aquí con Vicky Mociños, Vicky con K e sen C, de A Maquinadora, que é unha cooperativa cultural, poderíamos dicir, que organiza estes estudos abertos. Como se lle ocurre unha cooperativa cultural empezar facendo unha actividade relacionada co mundo da arte? Gusta vos o comercial, verdade? Sí, non só, ademais de porque nos gusta o comercial, por a vinculación de un dos nosos membros que é Tomás Lijó con este mundo, e ademais porque víamos que en Ourense facía falta a necesidade de que estes artistas todos se coñeceran e sobre todo que se coñeceran entre eles, porque moitos deles pois estaban aquí en funcionamento nos diferentes estudios, pero non se coñecían como tal. E a nosa iniciativa é esa. Ademais de que a xente coñece os estudos, poida chegarse a todos estes estudos, pois tamén a facer unha comunidade, digamos. Como valorades este primeiro ano, esta primeira edición? Ainda non se celebrou, pero o traballo previo debeu ser importante. Pois sí, foi un traballo, está sendo duro, pero ao mesmo tempo está sendo moi gratificante. Estamos moi entusiasmados con esta primeira edición, polo que nos está dando o resultado que sentimos da vibración da xente, está sendo moi ben acollido, polo que creo que vai ser, como lo esperamos, que vai ser moi positivo. Dice que ninguén é profeta na súa terra, non sei se queredes botarlle un pequeno tirón de orellas a algunha institución da cidade, da provincia de Ourense que non colaborou con vos, despistaríanse, non?
Sí, pode ser claramente un despiste, pero bueno, estou máis que seguro que para as seguintes edicións sí que van a participar, porque isto é unha iniciativa moi boa e ademais, como xa vistes, temos a Dirección Xeral de Cultura que nos apoia e eu creo que isto vai ser unha forma de que tamén se animen para as vindeiras ocasións. Así que isto vai ir a máis. Sí. E a maquinadora vai ir a máis? Por suposto, sí, xa estamos con vistas, ademais de solo estudos abertos, terá algún proxecto máis para adiante. Pois é perfecto, así dá gusto. Hai que moverse, nesta cidade hai que moverse, porque se non se moven as administracións, movémonos nós, que para iso estamos. Pois ata aquí este primeiro programa da nova tempada de Noticias Dispersas. Foi un auténtico placer mergullarnos no Ourense underground, no Ourense punky, e coñecer algunhas das actividades culturais que podemos atopar nesta cidade. Hai moitas que quedaron fora, pero nalgún vindeiro programa seguro que falaremos con outras persoas que teñen moito que aportar na cultura desta cidade. Pola nosa banda, nada máis. Volveremos falar de aquel que non debe ser nomeado porque xa sabemos que o que vende, vende. Foi... Diego, que daches aí? Unha revista cultural. Non sei, isto de falar de cultura levoume uns recunchos escuros da miña mente. Así que vou quedar só, non? Este é o resumo, que me deixades aquí só uns meses. En fin, Ourense, foi todo. Seguiremos informando.